O delegado do Goberno en Galicia, Samuel Juárez, abogou o pasado venres por sosegar o debate sobre a reforma do mapa xudicial, que comportaría, tal e como se ven lendo dende diversos sectores, a desaparición de servizos nos partidos xudiciais e, no peor dos casos, o peche das sedes e centralización nas capitalidades provinciais. Este asunto ten suscitado xa movementos contrarios dende o ámbito político, sindical e parte do propio sector. Juárez estivo venres en Chantada para revisar a obra do muro do paseo fluvial que executa a Confederación Hidrográfica e quixemos coñecer o seu punto de vista. O Ministerio o que está pretendendo é modernizar e facer máis eficiente o que é toda a estrutura xudicial. Do que eu sei, o Ministerio non pretende, nin está nos seus planes, pechar ningún xulgado, ninguna dependencia xudicial de momento en ninguna parte, non? É dicir, pero que a distribución de asuntos se faga dunha forma máis racional, non? De modo que, eu creo que a reforma está plantexada desa forma, non hai que pensar que o feito de que os asuntos se distribúan a nivel provincial supón o peche de ningún tipo de dependencia xudicial na provincia e creo que estamos aínda nun momento inicial da reforma e hai que esperar e hai que, digamos, concretar todos os detalles, non? Pese a que o Parlamento galego aprobou por unanimidade unha iniciativa na que insta a Xunta que se dirixe ao Goberno para exixir o mantemento de todos e cada un dos partidos xudiciais da comunidade, máis de medio cento, o delegado do Goberno incide en que se trataría dun debate nun estadio inicial no que se plantexaría unha redistribución de asuntos. Samuel Juárez nega o peche dos xulgados do que se fala dende amplos sectores. Creo que parece razonable que os xulgados non se teñan que circunscribir exclusivamente aos asuntos do seu ámbito territorial, como está actualmente, con os partidos demasiado circunscritos, digamos, ao seu ámbito territorial, senón que nunha distribución de asuntos desde a provincia, pode haber perfectamente xulgados onde están ahora mismo que entendan de asuntos desa zona ou, se a carga de traballo non é grande, pois tamén asuntos que non sean estritamente do seu ámbito territorial. Iso é o que pretende o Ministerio e creo que convén sosegar un pouco este debate porque creo que o que está explicando o Ministerio e o que se está entendendo en algunhas partes non coincide exactamente. Diversas interpretacións sobre o proxecto de reforma que se plantexa dende o Ministerio de Xustiza. Para isto tamén o venres 27 de xuño dende a Nova Chantada teñen organizado un encontro aberto con xuristas para coñecer, segundo anunciaron, as ameazas que pesan sobre a xustiza. Baixo o título A Xustiza Recortada, ás 8 da tarde no Hotel Mogai terá lugar este acto. Contará coa presenza de Luís Villares Naveira, maxistrado en Lugo e membro de Xuíces pola Democracia, José Manuel Fernández Varela, abogado e membro da Irmandade Xurídica Galega, e Xaquín Martínez Fernández, da Plataforma en Defensa do Partido Xudicial de Lemos.